Vivindo a Costa da Morte. Pois son a 35 minutos, aquí seguimos vivindo a Costa da Morte en Radio Nordés na cadena Ser. Tempo agora de tertulia política, tertulia na que contamos hoxe cos deputados do BNG, Óscar Insua. Que tal, Óscar? Moi boas. Hola, bons días. Do Partido Popular, Rubén Lorenzo. Que tal, Rubén? Moi boas. Hola, moi bons días. E polo Partido Socialista, Patricia Iglesias. Hola, Patricia, moi boas. Que tal, bons días? Bueno, para falar de hoxe de vivenda, pareceme un tema, mira, estes días que estamos vendo que todo apunta a que vai a subir todo moito, só pensar que vai a subir tamén a vivenda xa asusta, porque, bueno, vémolo nos últimos anos, a vivenda está complicado, está difícil, está cara, e en todo o estado en xeral, pero nós imos centrarnos aquí na Costa da Morte. Como está o acceso a vivenda na Costa da Morte? Que se pode facer dende a administración local, dende os pequenos concellos, máis ou menos, pequenos e medianos concellos que temos na Bisbarra? Que se pode facer para favorecer o acceso a vivenda, sobre todo a xente nova, a xente que queira independizarse por primeira vez, familias que queiran pois alugar un piso, como a presión turística, non? E ese é un incremento da vivenda de uso turístico, pois axuda a encarecer aínda máis a vivenda para vivir aquí, e impide a fixar poboación, etcétera, etcétera. Bueno, todo o que hai alrededor da vivenda, pois ímolo ver e queremos saber as vosas opinións. Óscar, como vedes dende o BNG, como ves dende o BNG a situación do acceso a vivenda na Costa da Morte? Pois a verdade é que está moi mal. Desde logo, as noticias son malas porque este ano comenzábamos pois escuitando, non, esas novas de que o prezo medio da vivenda pois alcanzou os máximos, non? Tan 1900, casi prácticamente en 2000 euros o metro cadrado da vivenda nova. Entón, está claro que, bueno, pois as economías familiares non están para asumir determinados prezos. Haberá algúns que sí, pero a gran maioría social deste país pois non está, non? Entón, algo hai que facer. Tamén empezábamos o ano comezando con novas como que en Laxe, non? Falaba un traballador das inmobiliarias dicindo que tiña 25 personas esperando para alugar unha vivenda. É dicir, hai cousas que non se poden concebir, e isto non pode ser. Non podemos ter un concello na Costa da Morte en donde a xente non ten acceso xa non para comprar, sino para alugar, porque esa xente que quere alugarse quere quedarse e empadronarse en ese concello, e eso para un concello todos sabemos que supón moito, non? Porque tamén son moitos máis ingresos, bueno, con todas as consecuencias que ten que teñamos máis xente na nosa comarca. Entón, desde o bloque, pois desde logo levamos traballando desde hai tempo nunha estrategia política de que o que queremos é vivenda, e sobre todo vivenda de protección oficial. Nos preguntábamos o ano pasado, a Xunta de Galicia, por medio do artigo 9 no Parlamento, preguntaba eu, bueno, pois unha serie de datos, non? Sobre como estaba a demanda na Costa da Morte e que se fixera tamén en materia de vivenda. Bueno, o que vimos foi que o rexistro de vivenda pública non funciona, porque a Xunta tampouco lle interesa promocionalo, e veíamos que solamente había unha demanda de 30 personas, non? En C. Hai 30 personas que demandan vivenda, e tamén o que nos contestaba a Xunta era que nos últimos 10 anos que se entregaron 7 vivendas, 5 en C e 2 na Laracha. Esta é a resposta, bueno, pasei a Josiño, ten aí para poder ver que non me estou inventando nada, e decía a Xunta, non, que na actualidade o Instituto Galego de Vivenda solo non está a construir nestes concellos vivenda pública, xa que a estrategia de vivenda da Xunta está a concentrar nesta primeira fase nos núcleos que concentran maior demanda. Entón, que significa? Que non van a facer nada na Costa da Morte. Quitando este anuncio que tiveron de facer 73 vivendas en Carballo, porque foi o propio Concello de Carballo que lle ofreciu unha parcela para facer vivenda, no resto da Costa da Morte a Xunta non ten previsto. De aí que nos fóramos presentando mocións en todos os concellos da comarca, instando primeiro a que se promocione, que os concellos promocionen o rexistro de vivendas, e que a xente se anime non solamente a decir que quere unha vivenda, sino que se anote, e segundo, para que os concellos ofrezan solo para que se faga vivenda pública. Temos o caso de Carnota, por exemplo, que se aprobou sin problemas. En Mundumbría, por exemplo, presentámoslo e o PSOE votónos en contra, non sabemos por qué, e depois temos iniciativas, é dicir, que si queres despois na próxima tal, farén, non? Como por exemplo no caso do Concello de Cee. Pois depois abordamos máis
máis iniciativas, máis propostas, que eso, afondamos no que se pode facer dentro da administración local para fomentar a vivenda, pero tamén, Patricia, un primeiro análise de como vedes dentro do Partido Socialista a situación da vivenda aquí na Costa da Morte e como se pode solucionar. Bueno, primeiro de todo, Josiño, permitirásme, non? Que non podemos poñer unha venda nos ollos do que está pasando a nivel do contexto xeopolítico mundial e dicir claramente un non á guerra, vale, por parte do Partido Socialista de Galicia, que creo que tamén é importante poñelo de manifesto. Bueno, o Partido Socialista de Galicia quere que sexa unha realidade o dereito, que non debemos esquecernos que é un dereito recoñecido na Constitución a unha vivenda digna e accesible para as familias, como dicías, non, para que a xente xoven que se quera independizar teña dereito a acceder, non? Queremos un banco público de alugueiro, que tamén o presentamos en numerosas ocasións no Parlamento de Galicia, o que evidentemente o PP votou en contra. Queremos que se aplique algo moi importante, a Lei de Vivenda Estatal, a primeira Lei de Vivenda Estatal, aínda que as competencias en materia de vivenda son das Xuntas da Galicia, na que o goberno galego se declarou en rebeldía, non aplica a Lei de Vivenda Estatal. O goberno galego vemos que apostou toda a construción, eso sí, é importante tamén poñelo de manifesto, con fondos e cofinanciación do goberno de España. Os concellos poñen o suelo, a financiación ven a maioría por parte do Plan Estatal de Vivenda, eles a construir, é dicir, que pouco fixeron en 17 anos, non houbo construción de vivenda pública, por eso estamos onde estamos. Quero dicir tamén e remarcar que no Partido Socialista da comarca de Bergantiños están a liderar unha exigencia ao goberno galego e tamén os concellos da Bisbarra. Presentouse unha moción no Concello de Carballo pola súa voceira, por Carmen Vila, na que se exixe un plan integral de vivenda para Carballo que vamos replicar en todos os concellos da Bisbarra esas mocións. E pedimos 5 actuacións moi claras. A primeira, movilización de vivenda baleira, alugueiro accesible, é dicir, axudas incluso por parte dos concellos desa vivenda baleira e sobre todo a accesibilidade, mobilidade. En Carballo, por exemplo, hai moitos pisos baleiros pero que non son accesibles, non teñen ascensor. Para a xente maior, por eso dificulta moito, sei non ben, porque estou buscando durante anos piso para os meus pais, era imposible en temas de accesibilidade. A terceira, rehabilitación e eficiencia enerxética, tamén fomento da vivenda social e protexida, non só construción, senón alugueiro social, e tamén un plan de atracción de novos residentes, non? Para nós é unha emerxencia social, para os socialistas de Galicia, o acceso a vivenda absolutamente prioritario, vai a ser absolutamente prioritario neste período de sesións desta legislatura, e creo, ademais, é algo importante tamén que os políticos, con independencia do partido ao que pertenzamos, o Bloque, o Partido Popular, teríamos que darlle solucións a xente neste problema, que é un problema de país, e onde deberíamos, camiñar máis da man en non confrontar e poñernos un poquinho a enfrentamentos que ao final son estériles e non levan a ningún lado. Bueno, pues esas son esa valoración tamén da situación e algunhas das medidas que propoñen dende o Partido Socialista, que se anunciaron estes días, que levarán en moción aí no Concello de Carballo, e como nos acaba de confirmar ahora Patricia, pois levarán tamén a outros concellos na zona. Rubén, compartes, digamos, o análise de cal é a situación ou non? Sí, claro, de base, evidentemente, tanto Bergantiños como a Costa da Morte están a vivir unha tensión real, non? Estamos ante unha situación de prezos que medran, hai unha escasez de alugueiro evidente, sobre todo de alugueiro estable, de longa duración, que é o que se soe decir, porque temos un escenario no que a vivenda turística está a competir coa vivenda residencial, non? Por lo tanto, hai dificultades evidentes para que a mocidade poida iniciar un proxecto de vida, non? E esa é a realidade. Creo que en eso coincidimos os tres, non? O que hai, bueno, eu agora acabo de escoitar, non? Que se centra todo en atacar ou en poñer en riba da mesa, en este caso, a responsabilidade que ten a Xunta de Galicia, non? Eu xa sei que me van a tachar de que sempre vamos ao mesmo, pero que o exemplo que temos da última vez que gobernaron tanto PSOE como BNG, que é o famoso bipartito, non? É que deixaron un xestur que era quen xestionaba a vivenda de Galicia con máis de 280 millóns de euros de débeda, non? E con esos 280 millóns de débeda poderanse ter construído ata 2.000 vivendas públicas en Galicia, non? Partimos de esa herdanza no ano 2009, non?
bueno, o modelo que ten a Xunta de Galicia fronte ao que están a decir os meus compañeiros de tertulia é un modelo de planificación, de investimento, con resultados medibles, non? É coñecido xa calquera que lea a prensa, non? Ese compromiso de duplicar o parque público de vivenda, e Galicia vai polo bo camiño, non? Hai agora mesmo preto de 3.000 vivendas xa en marcha, o 73% das previstas, estamos a falar dun investimento histórico de 350 millóns de euros só no ano 2026, non? E deses 350 millóns de euros, o 163 van directamente á construción de vivenda. O resto, ata 350, a pesar do que se dixo aquí, que só se falaba da construción de vivenda nova, vai para axudas de alugueiro, para intentar poñer de novo vivenda en desuso no mercado, e outro tipo de axudas para rehabilitación e outro tipo de actuacións, non? Bueno, agora mesmo o modelo da Xunta que creou foi Bipugal, que se creou en 7 meses, unha empresa pública que xa ten 2.500 vivendas en proxecto, 174 en obra, e que este ano licitará 1.885 máis en toda Galicia, estamos a falar. Pola contra, en este caso o goberno central tamén ten moito que facer, e o que hai que decir é que tardaron un ano en facer a súa empresa de vivenda pública, e agora mesmo atopámonos con que hai unha cifra astronómica de 67 vivendas en Vigo, a través desa empresa pública de vivenda do goberno estatal, non? Por certo, a uns prezos que non son sociais nin son accesibles. Bueno, pois se ve da comarca non queres falar, que hai unha diferencia clara. Xa vexo que non queres falar da comarca. Hai unha diferencia clara entre anunciar e facer. A Xunta actúa onde outros anuncian, e como ben se apuntaba, non? En Carballo xa hai un proxecto está xa adxudicado o proxecto para 73 vivendas protegidas en Carballo, e séguese a traballar con todos aqueles concellos que se queiran sumar. Evidentemente, se non hai solo disponible, non se pode facer vivenda. Claro, eu teño datos aquí, porque claro, Rubén falaba do tema do bipartito, pero como din, non, os datos mata relato. Nos datos do bipartito, en 4 anos, onde gobernou o Bloque co PSOE, fixéronse 14.652 vivendas en 4 anos. O PP, que leva 16, fixo datos do ano 24, cando foron as eleccións, 5.869. Entonces, esa é a realidade. O que pasa é que, Rubén, os datos hai que dicirlos todos. Eu falaba de que nós temos iniciativas, bueno, presentamos mocións polos concellos, pero o caso de C, non? Por exemplo, que é onde é o concello, según os datos que me remitiron os da Xunta, onde hai maior demanda, claro, que actuacións fixo a Xunta de Galiza? Nada. Que conste que, bueno, tamén hai que dicirlo, e así me comentaba o portavoz noso do Bloque en C, Sergio, que, bueno, o Concello ten 2 vivendas municipais xa listas, que o único que fai falta é amueblalas para alugalas, e levan anos, dicir, sin poñelas en esa bolsa, non? El tamén me comentaba que tamén levan tempo traballando, e de feito hoxe mesmo pois o presentarán, pois, bueno, unha iniciativa para que algo hai que facer, porque está á vista de todos, non, que o tema da SICAR, non, esas casas todas que están xusto ao lado da costa e que dá a impresión de que a propiedade debe estar esperando a especular con el. Hai que facer algo. Hai un montón de vivenda que ou ben se podía rehabilitar, ou ben pois se podía facer vivenda de nova construcción. En todo caso, está claro que o Concello ten que tomar algunha iniciativa, a Xunta tamén, porque aquí é onde máis demanda existe e onde non se está facendo nada. E o que nos di a Xunta é que nada, que nos núcleos que están facendo isto, nos núcleos onde concentran maior demanda, e isto non pode ser. E por certo, claro, Rubén decía, é que a Xunta está a espera do que fagan os concellos. Mira, o Concello de Corcubión leva solicitada por telefónicamente unha cita que a Consellería de Vivenda e non lle contesta. Por escrito xa van 2 veces que se lle pide ter unha reunión con ela, e non sei, para falar de vivenda, porque e eles o saben, porque no asunto se lle puxo que para falar de onde se lle quere ceder solo público para facer vivenda, e a conselleira solamente viu antes a Fisterra, que goberna desde fai uns meses, antes de que de vir a Corcubión, non? Que levamos xa gobernando desde o ano 23. Bueno, está claro
claro que a política discriminatoria é dicir, que quere facer o Partido Popular. Tamén temos problemas en algunha das vivendas que son de protección pública. Discriminatoria. É dicir, pero espera, ahora che digo, é dicir, vivendas como, por exemplo, na Grada Ribeira, que queren meter os propietarios un ascensor, non? Porque son pisos que xa teñen máis de 40 anos e, bueno, a xente faise maior e queren tamén, bueno, acollerse esas axudas para poder meter un ascensor, pero as axudas tampouco dan, é dicir, non saen. A cuestión é que non se está facendo nada na comarca a respecto do tema de vivenda, se podía facer moito máis e polo que nos di a Xunta, pois non ten moita intención. Nos seguiremos desde o bloque traballando, presentando esas iniciativas como presentan os DC, pois para intentar que a xente poda ter e acceder a unha vivenda, porque a día de hoxe, como ben decía Rubén, evidentemente hai un conflito co tema da vivenda turística que tamén vamos agora, o da vivenda turística, vamos agora, vou facer unha ronda breve, Patricia e Rubén, e despois para que nos dé turno aos tres de novo, porque nas mensaxes que están chegando todos os ointes apuntan o tema da vivenda turística e quero saber a vosa opinión. Así que, por rematar un pouco co que estábamos e con as medidas en xeral, Patricia, si queremos aportar algo máis. Sí, bueno, un dato tamén importante, que moitas veces pensamos que son concellos grandes onde aumenta máis o prezo da vivenda. Malpica é o municipio de España que máis subiu a vivenda. E non hai demandantes no rexistro porque non hai oferta. O rexistro do IGUS, o que leva a Xunta de Galicia, é inoperante porque hai moi poucos demandantes, según tamén apuntou Óscar, porque non hai oferta. E aquí teño que tamén decir, concellos gobernados tanto polo PP e o BNG en Carballo non fixeron tampouco nada por mobilizar vivendas baleiras ou axudar a mellorar as infravivendas, que hai moitas, ou vivenda social, accesibilidade e mobilidade ou alugueiro social. Carballo ten un montón de vivendas sen terminar, desocupada. O crecemento de habitantes en Carballo está aí, Patricia. Son máis de 30.000 habitantes, non viven todos debaixo dunha ponte. Ao final, é o que dicía eu, temos que unir todas as forzas. Evidentemente, o orzamento máximo ven por parte do goberno galego, que non se fixo nada. Os concellos, ao final, están xa moi asfixiados e infrafinanciados pola Xunta de Galicia. Pero aquí hai que unar esforzos, tanto a administración local como a administración autonómica, que volvo a repetir, ten as competencias exclusivas de vivenda, e a administración central que está financiando e poñendo moitos cartos en riba da mesa do plan de vivenda estatal e tamén da Sociedade Casa 47 para que isto sexa unha realidade. E non podemos apostar toda a construcción, que tamén, pero tamén está tamén o programa de Fogar Vivo posto na Xunta de Galicia do tema de, pois eso, melloras para poñer as vivendas e poñeras en alugueiro, 246 beneficiarios de 500.000 das vivendas baleiras que hai na Xunta de Galicia. Totalmente un programa absolutamente ineficiente e ineficaz. Entonces, bueno, eu creo, volvo a dicir, aquí temos que poñernos todos de acordo e que sexa, digamos, un tema de país, non? E despois, claro, me quedo, anuncian o dato, non? Polígonos industriais, ampliación en Carballo, Laracho, en Coristanco, non fan nada, por exemplo, para que se podan acollar, veñan a traballar os polígonos industriais ou as zonas e esos traballadores onde van vivir. No territorio, incluso tamén na zona de Malpica. É unha boa pregunta. Dime a min o meu compañeiro Walter que teñen que alquilar eles mesmos a vivenda para aloxar os seus traballadores, que a maioría evidentemente son migrantes, que non lle alquilan simplemente por ter un cor de pel diferente, vale? E que os empresarios teñen que alugar para darlles vivenda a esta xente do mar que a que está sacando adiante un sector tan importante como o sector pesqueiro para Galicia. Patricia, deixámoslo aquí, deixamos a Rubén, senón non nos dá tempo a puntualizar despois sobre o turismo. Disculpa. Rubén. Bueno, eu vexo que, o sea, é curioso escoitarlles decir que toda a responsabilidade da situación que temos agora mesmo é da Xunta de Galicia. Quen leva anos facendo anuncios baleiros é precisamente o goberno central. Todos podemos escoitar ao señor Sánchez anunciando 20.000 vivendas da Sareb, despois eran 50.000, despois 113.000, e finalmente esa empresa pública que alude Patricia de que ia mobilizar centos de miles de vivendas. A día de hoxe 67 en Vigo, e a uns prezos que requiren máis de 1.300 euros netos ao mes para un estudo dunha habitación. Os datos matan relatos, sí señor, acaba de decir moi ben agora Patricia. Mentres tanto, mentres que esas vivendas non chegan, non están construídas, non están disponibles para ninguén, só son anuncios titulares e rodas de prensa, en Galicia
temos 2.500 vivendas en proxecto, 174 obras e 1.885 máis licitándose vai a conselleira 5 veces anuncialas. Estánse construindo vivenda pública en Galicia. O que non pode, Patricia, o que non podedes é falar de responsabilidade cando o Estado que ti representas, porque ti eres socialista e ti representas o Estado. Rubén, podeche facer unha pregunta, se pode ser máis dinámico, unha pregunta sinxela, Josiño. Fixeches alusión, eu escoitei. Podelle facer unha pregunta? Levades máis dun ano sen aprobar o Plan Estatal de Vivenda ao que acabas de aludir, bloqueando fondos. Rubén, esa vivenda pública que se está construindo vai ter a protección pública durante toda a vida da vivenda. Xa o dixo tanto o presidente como a conselleira. É o que quero preguntarche, Rubén. Vostedes, xa te acabo de contestar. Se dixo que sí, Patricia. Pois estás equivocado, Rubén. A ver, Josiño pedía... Veña, quedan 4 minutos. Falar da vivenda turística. Claro, quedan 4 minutos, así que tedes un minuto cada un, hai que ser un minuto para cada un, pero vivenda turística. Josiño, me deixas xa remato. Veña, 20 segundos. O goberno está bloqueando esos fondos que requiren ese cofinanciamento ao que se aludía anteriormente, e mentres que non cheguen os fondos non facilita a labor de que a Xunta construa vivenda. Unha vez máis, vemos ao goberno central traballando a contra dos intereses de Galicia. A Xunta ten os recursos listos, solo falta que o goberno central cumpla. É claro que hai que construir máis vivenda, pero hai que facelo a un ritmo real, non a un ritmo de anuncios que son totalmente irreales. Veña, pois quedamos con eso, Rubén, que si non dá tempo. Queda un minuto susto, cada un, medido ben. Vivenda turística. Unha idea que dan aquí os ointes é que para que sexa vivenda turística teña que estar 10 anos antes alugado a... non sei se é unha boa medida. Pois non é unha mala medida. O que está claro é que, Rubén non fixo ningún anuncio de vivenda na Costa da Morte porque non nos hai, evidentemente xa mo dixo a mí por escrito a consellería, e anda por riba non discriminan, porque a conselleira non ven a falar cos alcaldes cando están pedindo entrevistas e pode falar desto. A respecto da vivenda turística, eu creo que o que non se pode deixar desde o meu punto de vista, e isto xa é un punto de vista tamén personal, en mans dos concellos que cada un faga o que queira. Eu creo que hai que adoptar medidas que sexan homoxéneas para todos os concellos, para que tampouco exista competencia entre eles, non? É dicir, para ter un plan claro respecto do tema da vivenda, ou para limitar o número de vivendas turísticas, porque o número de vivendas turísticas ninguén di que non teñan que existir, porque é unha actividade económica que está aí, como outra calquera, pero, é dicir, se produce unha serie de problemas, é dicir, de aumento de gasto nos concellos e depois anda por riba de que a xente non ten maneira, é dicir, de poder ter un piso durante un ano e poder estar empadronado, e iso hai que resolverlo, e iso hai que tomar medidas dende a Xunta, é dicir, por lei, é dicir, para todos os concellos. Eu teño bastante claro. Patricia. Bueno, a ver, o que temos que ter claro tamén todos os ointes que nos están escoitando é que a Xunta de Galicia fixo barra libre cas vivendas turísticas, creou un rexistro en donde se inscribiu todo aquel que quixo, sin cumplir os requisitos nin siquiera de comprobación de licencia municipal para que a vivenda fora turística. É dicir, temos na comunidade autónoma a día de hoxe un montón de vivendas turísticas irregulares. Por qué? Porque hubo barra libre por parte do goberno galego. Eso tamén é importante poñelo de manifesto. Eso é verdad que coincido con Óscar, debe ser unha legislación homoxénea para todos, despois os concellos poderán regular a través da ordenanza municipal, a limitación segundo a tensión que existe en materia de vivenda, pero que está claro que non podemos deixar a xente sen vivenda polo uso turístico das mesmas en Laxe, en Malpica. Decía antes o tema da subida dos pisos en Malpica, que é un dos exemplos, en Laxe é outro, non? Que realmente a vivenda de temporada non permite o acceso a vivenda para de larga duración. Deixámolo aí, que queda un minuto. Que é un dereito. Queda un minuto a Rubén. Sabes, polo tema do uso turístico, tendo en conta que tamén a importancia do sector turístico para estes concellos. Pero primeiro... No, Patricia, deixa ya Rubén, que temos que rematar. Bueno, aquí está claro que a presión turística que temos, que non podemos demonizar en ningún momento, porque danos moito o turismo, ten que convivir coa necesidade de fixar poboación, en eso estamos de acordo, non? Pero o que fai falta é máis vivenda pública, máis solo disponible, máis rehabilitación,
mobilizar vivenda baleira, que é algo que creo que é fundamental para as nosas zonas, que temos miles de vivendas que están baleiras, apoiar a mocidade para que poida acceder a unha vivenda, con políticas reais e útiles, non con política de ruido. En canto aos concellos que colaboran avanzan, e os que non colaboran só bloquean. Pero hai que ir a eles, Evidentemente, hai que deixarlle autonomía para tomar as súas propias decisións. O intervencionismo non pode ser o piar para avanzar nos dereitos da xente. Pois aí o deixamos, que son as 2 da tarde, temos que marchar. Chao aos tres, graciñas. Chao, Veña, chao. chao. Buenas tardes, España.